Hola e benvidos a sexta edición do Tico Diario, un informativo diferente e con protagonistas que vos resultarán familiares. É mércores 24 de xaneiro e comezamos coa noticia da semana, da man do noso compañeiro Iago Fernández. Bós días, Iago, que nos traes hoxe? Bós días, Óscar. Pois verás, hoxe imos comezar nun concello con numerosos atractivos para os visitantes. Referímonos a Meira, o municipio onde nace o pai dos ríos galegos. Agora, engádese un novo motivo para achegarse até ali. A espectacular maqueta do Mosteiro de Santa María, que está a elaborar Jesús Villamide. Pero o mellor é que comprobedes no seguinte vídeo. Pedra a pedra. Así está a construir Jesús Villamide a maqueta do Mosteiro de Meira, unha iniciativa que xurdiu de forma orixinal. Isto foi unha idea de entre o cura de Meira, o Miguel, e eu. Un día falando así, como facía maquetas, pues dixo a ver se si podíamos fazer un convento, a iglesia e o convento de Meira para, bueno, para que a xente soubera, cando viñera a Meira de visita, o que realmente existía aquí. E foi esa idea. Desde eso surgiu a idea para diante. Para a restauración, conta coa axuda duns planos que reconstruen as edificacións que xa non están en pé. O máis difícil sería o convento, onde non existe nada, non temos nada, nin planos, nin o que pasa co ter parte do claustro e ter a iglesia, pois sobre a iglesia está feito o resto. E os conventos cister son todos máis ou menos da mesma construción, entonces, bueno, por aí vamos sacando o resto. Aínda queda a metade de traballo, pero xa se ven os avances desta maqueta que estiman chegue aos 300 kilos. Empecé en xaneiro do ano pasado, o último sábado de xaneiro. Era un ano, pero bueno, como parou. Estas construccións non son só un recordo, senón que a igrexa é un dos maiores atractivos para os 12.000 turistas que se achegaron á vila o ano pasado. O que máis visitas recibimos, desde logo, é a iglesia do Cister e máis o Pedregal de Irima, que é o nacemento. Está aquí a quilómetro e medio. Según que é o nacemento propiamente dito. Mas tamén hai alternativas para aqueles que prefiran a natureza. Temos unha ruta, que lle chamo a Ruta Miñoeu, que se discurre entre Meira e Ribeira de Piquín. Dentro da cala hai unha cascada tamén moi bonita que queremos que chegue a xe, porque está dentro da ruta. Pero facerlle un acceso para que se poida ver a cascada, por exemplo, estará preciosa que este día choveu, é moi bonita. Quen desexe ver a maqueta rematada terá que esperar aínda un ano. Mais a igrexa, a tamaño real, xa espera novos visitantes. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos agora ao centro de Lugo. Alí está o noso corresponsal, Mateo Neira. Mateo, hola, por que estás hoxe aí? Hola a todos e a todas. Pois veredes, atópome na Praza Maior de Lugo, o punto de partida e chegada da Nocturna Monumental, a proba máis emblemática do Corre con Nós. Máis de 2.000 persoas participaron nesta carreira tan especial, que percorre as principais rúas do centro da cidade, a Murallada. Nós fomos testemunhas do éxito deste encontro deportivo. Hainos con experiencia. Ya competí muchas veces, desde los 5 años. Outros que senten a velocidade nas veas. Empecé un día e me gustou, entonces seguí corriendo. Empecé un día e vi que me gustaba e seguí corriendo. E outros que o fan como terapia. Enganchoume, entonces ahora xa non apetece deixarlo. É unha cosa que me anima. Pero no fondo, todos teñen o mesmo obxectivo. Me parece divertido e porque quero mellorar. Pequenos e maiores desfrutaron da 18ª edición da carreira Corre con Nós Nocturna Monumental, que volveu ser un éxito. Son máis de 2.000 persoas, 2.085 as persoas que están anotadas, as que hoxe van a participar, e aquí contra auga, vento, marea, o que faiga falta, en esta carreira consolidada, e como sempre desde o Concello fomentando o deporte de base, fomentando o deporte en familia, porque Corre con Nós, eu creo que xa se está convertindo en unha actividade familiar. Os adultos pecharon a xornada cunha carreira moi competida. Nicolás Arrojo repetiu a victoria por terceiro ano consecutivo na categoría de adultos. Cada vez parece que atrae máis xente e nada, seguir disfrutando e que isto sea a primeira de moitas. Seguir entrenando moito e que se poden repetir estes resultados a longo da temporada. Na categoría feminina, a vencedora foi María Hurtado, que fixo o percorrido en 13 minutos 27 segundos. Esta prueba é moi rápida e o que te hace tener que correr desde o principio un montón, pero a verdade que se hace bonita por o centro da cidade e con tanta animación del público. A próxima cita será o 18 de febreiro, pero polo momento toca recuperarse. Que boa noticia, e que boa e que bonito é o deporte. Sigamos con o noso informativo. Chegamos agora a Tico Enquisa.
Hola a todos e todas. Hoxe atopo me rodea de compañeros os que lles vou pedir colaboración na seguinte pregunta. Nicole, cal é a tua afición favorita e por qué? Escoitar música e dibuixar. Porque sí. Boa resposta. Berta, cal é a tua afición favorita e por qué? Xogar ao fútbol, porque me gusta facer deporte. Pareceme ben. Rubén, cal é a túa afición favorita e por qué? Xogar a Play. Me gusta a tecnoloxía e me divirto xogando. Está ben. Leticia, cal é a túa afición favorita e por qué? Ver partidos de fútbol porque me gusta o deporte. Aquí tedes as opinións destes amables colaboradores. Isto é todo e ata pronto. Ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe este Tico Diario. Moitas grazas participantes do IES Pedregal de Irimia de Meira pola súa colaboración, así como a todos os que fixeron posible facer este programa. Imos agora coa presentación do tempo. Moi bons días, pasamos agora a información meteorolóxica. Como podedes ver nas imaxes, unha fronte borrascosa vai invadir todo o centro de Europa. Pasamos agora a información para Galiza, na que temos un poquinho de todo. Temos sol en todo o litoral, temos unha fronte tamén que nos traerá abondosas precipitacións no centro de Lugo e de Compostela, así como ceos toldados no sur da comunidade autónoma. Centrándonos agora na provincia de Lugo, teremos tamén un pouquinho de todo, non? Dende claros no norte, na Mariña Lucense, ata choivas que irán pasando, segundo nos acerquemos a fin de semana, na zona central, así como tamén bretemas matinais na zona sur da nosa provincia. E todo isto é o que vos podo contar, que pasedes unha boa xornada.